Moi boas, furiños, que tal? Como estades? Un día máis estamos aquí para falar de predicións. Neste caso, primeira e segunda ref, Ligas apaixoantes, sen dúbida. Para nós, sí, e ademais as predicións son increíbles. Mola moito facer predicións. Eu, primeira ref é a miña liga favorita. Sí? Sí. Veste algún día adestrando na primeira ref, Mou? Sí ou non? É así de fácil, Son hai dúas opcións. O sea, non é tan complicado. Ojalá, non? Ojalá. Fixo trampa. Imaginades vos que Mou adestra en primeira ref. Sería increíble. Eu estou seguro de que se chega a primeira ref, despois non ven aquí. Vieito Baliño segundo adestrador. Eu quero ser director deportivo e xa yo dixen. Pero a ver, estou dicindo que me gusta moito esta categoría e isto xa empezou Bueno, imos que as nosas predicións estade moi atentos. Arrancamos. Comezamos polos nosos amigos do Racing de Ferrol, un equipo histórico de Galicia. Imos dar as nosas predicións, non? Eros, queres empezar ti? Queres sempre que comeza, bueno, porque eres o máis pequeno do grupo? Sí, el chaval, el O máis yogurín. pequeno non, o máis novo. O máis noviño de todo. O máis grande tamén. Sí, Efectivamente. é tanque o cabrón. tanqueto histórico. Tanqueta histórica e cos anos máis. E sumando. Efectivamente, porque a velocidade sempre vai a menos. Así que... Bueno, O Racing de Ferrol. Arranca. imos co Racing de Ferrol do meu queridísimo Azael. Pois eu creo que van subir en playoff por unha cousa. Creo que teñen un proxectazo, creo que están facendo as cousas moi ben, que Alex Vázquez fixo un gran mercado, pero existe un xigante que é o Tenerife e que vai ser o campeón de liga indudablemente. Sí. Pois eu coincido con Eros bastante hasta o final do seu coloquio. Eu creo que vai ganar a liga o Racing de Ferrol. Creo que vai pichar o Tenerife, porque o Tenerife, bueno, leva uns anos sendo un club pringao histórico. Fai 5 anos ou así, o sea, un equipo moi grande, con moitísima capacidade. E non funciona desde fai tempo, sabes? Ten boa canteira e tal, pero eu creo que non lle vai dar para ganar a liga. Aposto polo Racing de Ferrol, Sí, porque sí, porque me cae ben, porque me gusta. Eu creo que ascenden directos o Racing de Ferrol. O Gallá. Eu vou dicir un playoff. Creo que non van a ascender este ano. Pero podes quedar en playoff quedando segundo, quedando quinto. Bueno, eu creo que van quedar en playoff, esa é a miña predición. Considero non te mollas máis, non? Considero que o Racing ten un proxecto tremendo, baixa dirección de Alex Vázquez, director deportivo, que estivo aquí, fixo moi ben as cousas, ten un equipazo. Guiado polo seu adestrador. Moi ben guiado por Pablo López, correcto. Gústame moito o proxecto, nomes interesantes. Pero considero que a pizca de sorte que necesita non a van ter. E o Tenerife para min intratable. Non estou de acordo con Vieito que é un equipo pringadazo histórico de primeiras, porque que a min gusta, sempre fui moito do Tenerife, por eso sei as súas carencias. Sabe as carencias. Hai moita festa nas illas Canarias. Moitísimo. La Laguna. Sí. Ahora sabedes quen está por ali? Noel López, o de Silleda. Sí, correcto. Está tendo minutos. Hai moito talento nese equipo, entón xoga máis sempre Gallego. Sí, ou Jorge de Miguel. Que leva 5 gol. Jorge de Miguel, tremendo. O Tenerife transatlántico. Aparte fixeron un esforzo grande, por manter os xogadores, Mar Mateu, tío. Eu creo que aí fixeron ben, o sea, creo que non era a basura que foi o ano pasado, que había mimbres para facer cousas, e que creo que foi unha decisión moi intelixente, honestamente. Por outra parte, danos exactamente igual o Tenerife. Sí. De feito, por está Noel, pero danos igual, non? Danos igual, entre comillas, entre comillas, exacto, porque eu quero que suban. Hai que ficharse no Tenerife un pouco. O Tenerife ten que pinchar, o normal é que gane Liga. Pero ten que pinchar, ten que ir as cousas mal. Por iso hai que falar mal do Tenerife, claro. Para que suba o Racing de Ferrol. É verdade. Eu estou con bueno, que fixo un equipazo Racing de Ferrol e hai moita ilusión na Malata. E vai quedar en playoff, dis. Non vichedes outro día o derbi contra o Lugo, que perderon, pero que mostraba o Anxo Carro, cheo de verde. Xogose na Malata. Moito verde no Anxo Carro, Ai, pensei que era Malata. Sí, a verdad, esa gestión das entradas. Bueno, dá para debate. Timou, que dis do Racing? Eu voume mollar porque para eso están as predicións e o Racing vai quedar terceiro
vai entrar en playoff. Sabes que decir o posto non suma puntos Exacto. Para nada. na miña fantástica puntuación das porras. Pois vai quedar en playoff. O ascenso creo que é un equipo totalmente imparable nese playoff. A Malata factor fundamental. Estáse reenganchando A xente en Ferrol e arredores co proxecto, co equipo. E creo que hai un adestrador experto na categoría que sabe explotar moi ben aos seus xogadores, que levou a xente da súa confianza. Creo que teñen o mellor central do mundo. Sigues con Zalaya, como é Zalaya, non? Zalaya. O mellor central da categoría. Antón Escobar, a quen lle denigrande dianteiro centro. Sí, pero estou falando de Zalaya, un xogador que ten que estar xa en primeira división. De verdade, Pode de verdade ser, penso, de verdade penso. Pode chegar perfectamente. De verdade penso. E nada, esta era broma. O de primeira non, o de que Zalaya é o mellor do mundo. Pero sí, proxectazo e en playoff factor a Malata non o para ninguén. É dicir, 3 ascensos. Ascenso directo de Vieito, ascensos en playoff vosos, eu digo playoff, Ti dis pero fracaso sin absoluto. ascenso. Non é fracaso. Sí, ti dis Vai ser fracaso. unha pizca de mala sorte, igual que o Deportivo no seu día contra o Albacete, que si playoff. Bueno, Aí o deixamos. Pasamos ao Lugo de Iago Iglesias. Eros, non empezou ben o Lugo. non empezou nada ben. O partido contra o Talavera foi moi duro de ver. Moi duro de ver. Duro? Duro de ver. Sí, foi Repaso. Choraches casi. No, tampouco tanto. Pero foi un partido malete. Inda así eu manteñome en que o Lugo vai loitar polo playoff. Non lle vai dar porque creo que vai chegar con un déficit importante de puntos destas primeiras xornadas, pero creo que vai estar na loita da zona alta. Perfecto. O sea, eso que quere decir? Media tableta. Media tabla alta. Efectivamente. Non entra en playoff. No. Vale. É un pouco parecido, verdad, tamén. Penso que os equipos de Iago sempre van para arriba en segundas voltas, sabes, falle falta o primeiro ano, acaba de chegar, falle falta tempo aínda. Non empezaron ben, pero creo que van ir para arriba tamén. Non sei se son tan optimistas como Eros, de que quedarán preto do playoff, eu creo que non, é verdad, pero entre 10º e 15º, eu creo que por aí vai andar o Lugo, sí. Con vistas xa de preparar o proxecto Do para ano que ven. vindeiros anos. Pode ser. Eu de primeiras, o que se sae ao ver o Lugo e o novo proxecto era decir que iban a estar incluso en playoff. Eu vou manterme nesa en playoff de ascenso, confío en Iago Iglesias. É un proxecto que todo o mundo ti por que te ris? Todo o mundo comenta que os primeiros meses con Iago, a mellor para entender a idea e para empezar a rodar máis. É complicado. Pues costa, evidentemente, pero unha vez empeza a rodar por xogadores, por novos donos no Lugo, novo proxecto, ambición, eu creo que vai arrancar e vai estar arriba. Futbolistas como Lago Junior, que con nome... Pasa que Está lesionado. Xa, pero bueno. Hai moito nivel tamén. Hai moito nivel. Si pinchas os dous primeiros Sí. meses, vale ter moi É complicado. complicado, exacto. Pero eu vou dicir que na segunda volta van ir a tope A ver, e se meten en tamén, playoff. tamén hai unha cousa, por moito que os primeiros meses son moi importantes. Mira, o Ourense CF o ano Sí, pasado, que sí. un mes máis de competición e metías. Sí. Sí, exacto. Probablemente. Ben apuntado. Probablemente. Bueno, pois falando do Clube Deportivo Lugo, eu non son Tan optimista. non son para nada optimista, a verdade. Creo que En que mes? de feito é o equipo que máis partidos lle vin dos galegos en primeira ref, vin todos menos un. O Talavera víchelo. O Talavera vin un amplo resumen, pero non, foi o que non vin. E a min o equipo non me transmite o que sobre o papel, como ti comentabas, o que iba a ser este Lugo, non? Eu vin unha serie de nomes que se trouxeron, que se renovou un plantel prácticamente de cero, que é difícil de amoblar, independentemente da idea. Só quedan 3 futbolistas do ano pasado. Claro, eu non son moi partidario de non, é que con un adestrador leva máis tempo con outro. O adestrador, sexa quen sexa, o que quere ganar no primeiro partido da temporada. Entonces, eso de que a idea tarda, non tarda, mira, hai que ganar e punto. Entonces, non me Correctivo de Mou, non me está gustando o equipo. Vexo moi horizontal, moi Eu aí coincido, moi horizontal, moi, bueno, que Falta lle maldade no terceiro... non é maldade, tío, pero creo que rock and roll, necesito aí un pouco. Creo que hai xogadores que teñen un perfil de
de ida e volta nese equipo que creo que sería interesante que exprimiran. Pero mellora un pouco o que dis o que falamos de estilo, non? Que é un fútbol moi horizontal, ten xogadores para ida e volta, pero é un fútbol moi horizontal porque se están acoplando esos xogadores a esa idea. Pode ser. O Lugo para min este ano descende e Ostras, vas forte. Hostia. Esto é bombazo, non é bombazo, é que de verdade estou seguindo os partidos e eu vexo que Vale. Pois hai que dar a predicción de Mou. Para min sorprendente. Home, Eu desde logo xa gasta decir si Iago Iglesias acaba ou non a tempada. Non, eu non son quen para tomar esas decisións. Non eres o presidente, non? Non son quen para tomar. Si non... Non eres Javi Recio. Non son quen para Vale, tomar esas decisións. Ojalá acabe porque será indicativo, supoño, de que me equivoco na miña predicción. E é o que queremos. Moi ben, sorprendente. Pois pasamos a outro equipo galego, como é o Celta B, un filial, o Celta Fortuna. Eros, aventúrate, que vai pasar co Celta Fortuna? Pois eu os rapaces bonos... Que non volva a pasar, Caños. Becarios, no. No. Pois o que iba a decir, os chavales eu vexo que fan un fútbol de putísimos locos, que sigan xogando así toda a vida, por Dios, que iso vai ser moi bon para o Celta. Eu creo que lles vai dar para meterse en playoff. Estou coincidindo moitísimo con Eros. Pero É verdad. Eu creo que sí, que tamén que se va a meter en playoff, porque aparte creo que o Celta este ano, a pesar de que non arrancou moi ben o primeiro equipo, creo que ten unha plantilla bastante amplia. Hai xogadores que aínda non están aparecendo moito e aparte, aínda seguramente algún juvenil acabe xogando tamén no Celta B. Sí. E bueno, aínda se están acoplando un pouco os rapaces, que é un equipo novo ao final tamén. É unha maravilla. O sea, eu creo que playoff o Celta vai estar arriba seguro e creo que playoff. Estou de acordo con todo con vos, menos co resultado final. É que eu meto o Celta B, o Celta Fortuna en media táboa. Considero que mola moito velos porque se te das conta, casi todos os xogadores do primeiro equipo do Celta pasan polo Fortuna, entón estamos vendo as futuras estrelas do Celta. Hai xogadores moi interesantes, pero creo que non lles vai dar por esa cuestión de ser un filial, ser unha categoría moi complexa, e creo que van a acabar en media táboa. Sin sufrir, poden estar no loito de playoff, pero creo que non se van meter. Pois eu estou de acordo contigo, Eros, contigo, Vieito. Creo que o Celta vai entrar en playoff. Creo que, ademais, Hugo González vai ser o home da categoría. E Bo futbolista, ese cuidado. Moi bon, en canto a números, despois hai un par deles que a min personalmente me chaman. É que é un equipazo. Angelito. É que logo Angelito, Oscar Marcos. Antañón, Oscar Marcos. Joel a mí encanta. Gran equipo. O zurdo. Busto a min. Gran equipo. E disfruto vendos. Burcio, Xa pasaba ben, Burcio, eso. hai 2 anos, o ano pasado, e esta tempada vai no mismo. É un Moi equipo que me gusta ver, porque ten Sí que estás rock and namorado. roll. Sí que a verdad que hai unha cousa do Celta B que creo que pode ser o que faga que acerte cabo e que fallemos nós. Inexperiencia. No, que a idea do xogo do Celta ao final descuida un pouco a espalda e tal, e hai equipos que ao mellor che xogan a balón largo, que che poden xogar o contraataque e que che poden facer un pouco de daño. Un equipo veterano como o Tenerife... Pero Bueno, no, vale, sí. Tenerife É verdade, é moi Pero o fácil. Tenerife ten che que ir de cara. O Tenerife, o Celta B, ainda digo máis, o Celta B vai dar a Liga ao Racing de Ferrol. Pode ser. O que pasa co Celta tamén, se vai a un campo así máis destes, pues hai un artificial así pequeno, non sei, ahora mesmo da categoría. Artificiales, para empezar, non podería haber. Non hai. Sí que pode haber algún equipo, que é o caso do Europa no grupo 2, que pedir a unha moratoria de que non pode ser superior aos 6 meses para cambiar o césped. E estou lembrando mal o ano pasado cando o Couto non se podía xogar. Xogou Ourense CF en Oira. Pois creo que sí, correcto. Podes pedir eso, unha moratoria ou ter como campo reserva, claro. si houvese algún tipo. Bueno, todo isto dixen playoff e non ascenso, Non ascenso. Caen. Vale. non. Vale. Perfecto, pois pasamos ao seguinte equipo que non é outro que o Pontevedra. Ollo, Eros, como ves? Estánme chamando a atención. Hai que Un partido roelo. outro día no derbi, eu creo que Cuidado co micro, mo. Nin eu tan creo mal, que ben arranxado.
Eu creo que se van salvar cómodamente. Cómodamente. Sí, señor. Non van chegar cos deberes feitos á penúltima xornada. Sí, señor. Pois a mí non me dicilo, porque, bueno, a Estrada e Pontevedra sobre todo é unha relación moi grande. Pueblos hermanos. Sí, sempre foi, bueno, eles son cidade, nós somos pueblo, aldea casi. The people. Pero Sodes sí que é moitos. certo que Pontevedra e Estrada sempre moita relación, moita xente da Estrada é de Pontevedra, moitísimo. A Diputación de Pontevedra axuda a Estrada. Sí, a Deputación de Pontevedra. Pero, non sei, non me... Igual por eso, igual o mesmo que dicía co Tenerife, non? Que os conozo, que me Sabes o que hai. me gustan. E igual por eso tiro un pouco máis para baixo, pero creo que o Pontevedra este ano, contra todo pronóstico, vai volver a descender. Joder. Como o ano este que o único ano que estiveron en primeira ref que descenderon. Efectivamente. Pois eu señor. creo que vai estar na loita pola permanencia. Creo que este o arranque podelle dar as, pero vou dicir que se manteñen, pero loitando ata o final. Xa está. Non argumento máis. Bueno, o Pontevedra pois espero que este mellor preparado con Rubén Domínguez este ano que o ano do descenso, que foi un auténtico desastre. É que o problema non yo vexo nin ao vaquillo nin a... Estrutura na presidencia, pode ser. Non sei se na presidencia, Na pero... comunicación, O sea, está claro que o Pontevedra ten un problema de base desde fai anos. Está claro. Está claro. O sea, que a capacidade que podía ter o Pontevedra tiene que ser un equipo de segunda división ou para estar para ascender a segunda división. O sea, Sí. leva pois moitísimos anos, pois... Sí, dende segunda B, aqueles anos que casi ascenden con Luisito. É que eu creo que o Pontevedra debería ser eso. Un equipo entre segunda B, pois entre primeira ref e segunda. Sí, e agora mismo está evidente que non lles dá. Eu lles dá. non o vexo tan alto, pero sí que eu creo que non pode ser un equipo ascensor entre primeira e segunda ref. Sí que debería ser un consolidado en primeira. Por eso este ano dáme a sensación que un pouco de vamos quedarnos nesta categoría e xa para o ano a ver que pasa. Pero dáme a sensación que este ano van a estar na loita e, bueno, ojalá se manteñan fácil, pero creo que van a estar ata o final sufrindo. Cae moito nivel, aparte. Sí, a primeira ref é moi boa liga. Boa, moi top. A ti gusta, che? Moito. A ver, contanos ti que opinas do Pontevedra, Mou. Ilústranos, mestre. Ilumínanos. O mestre de Melide xa está bautizado. O profe. O mestre, sí, o profe. Aquí calquera leva un nome que... Eu creo que o Pontevedra é un equipo loitador, polo que... No, en serio, sí. Pues, que parece moi importante, sí. Dadas as circunstancias nas que creo que se vai ver envolto. É un equipo loitador, é un equipo que ante a adversidade ata o que vin por agora medrouse sempre e pareceme fundamental que teñen esa capacidade. Co cal, loitando ata o final, sí. Con altibaixos, etc. Creo que, espero que o Pontevedra continúe na categoría un ano máis. Loitando ata o final? Sí, sí, descenso non, pero está aí coqueteando, ¿no? Hai que roelo. Hai que roelo, efectivamente. Cauga... Moi ben. Cauga ao límite. Ata o cuello, ata o pescozo. Ata o pescozo. Eros, o Carballiño, Arenteiro, como ves o polvo mecánico? É que... Menos mecánico que nunca. No, o Arenteiro creo que me parece un proxecto moi difícil de predicir, porque con todos os cambios, con arribas aí, que a dirección deportiva nova, con todos os rollos de traer a de Camargo, traer a esta xente, claro, tú dis, home, de Camargo teñen que estar arriba. Se tivese pero... como rodilla. Xonllo, quero decir. Está jodido, sí. Pero claro, non empezaron mal, para nada, ao contrario. Bueno, eu voulles dar tamén unha permanencia holgada. Holgada, vale. Eu por holgada refírome sí, fácil. 2-3 jornadas estar tranquilito. Vale. O gallá. Pois eu, para seguir bueno, a situación do día vou seguir apoiando a Eros, a verdad. Porque sí. A verdad que sí, creo que sí. Creo que o Arenteiro non ten moito, o sea, o timón anda algo solto, sabes? Vai un pouco para calcar lados, pero creo que aí hai calderilla, ten pinta. Entonces, eu creo que sí, aparte de que empezaron ben e tal, creo que sempre poden reforzarse en inverno. Non sei, creo que teñen que hai opcións no Carballiño para sair para arriba un pouco. E creo que van ter malas rachas e boas rachas na temporada. Pero creo que van ser varias boas rachas que lles van permitir salvarse. Vaya sociedade se formou, Cuidado,
Eros Baliño. Bueno, eu non vou ser tan optimista co Arenteiro. Pozo. Eu mando só Pozo. Explícovos, a situación no Carballiño é extraña. Chegou Pedro Arribas, un magnate, un dos grandes inversores que chegou ao Carballiño. E este tipo de cousas ás veces non sabe ben. O seu fillo, Jesús Arribas, 28 aniños, Un chaval. un adestrador moi novo, nunca estivo na primeira ref, estivo vendo o Rayo Majadahonda, tamén da propiedade dos Arribas, que por certo é o adestrador Arenteiro é irmão de Alex Arribas, era, sí. Sergio, non? Alejandro Arribas. Alejandro Arribas. É o xogador do Depor. Pasaron cousas raras. Creo que está en México. Debe estar, non o sei. Non o sei, si pode ser, pero o tema é que Non era malo, a verdade. no, era o A min central, gustaba. o central, Pero tío, estuvo- A mí arriba. gustaba. Tivo bons anos, Sí. E no Rayo era moi bon. Considero que non está moi contenta a xente por o Carballiño, pasaron cousas extradeportivas como a marcha de Tiago que foi rara ao final, a de Marquitos que foi todavía máis extraña e deronlle a carta de libertad no último momento. Sí que é certo. Sí que é certo o tema da afición, pero hasta que punto é importante eso? O director deportivo Farías movendo un pouco as cousas ao seu antollo, eso están pasando cousas raras no Carballiño, estas cousas ás veces non saben ben, e máis nunha categoría como a primeira ref. Pero a que te refires con facer as cousas? Pois que o mellor tes a William de Camargo porque o coñeces e o representante tamén o coñeces, levas un pouquiño. Eu non quero insinuar nada. Pois acábalo de facer. Bueno, aquí non nos casamos con ninguén, é o que hai. Eu vexo unha situación tensa no Carballiño, un equipo que sempre foi da afición, do pobo, Sí. e agora pois con este cambio extraño, eu considero que pode sair mal. E creo que vai sair mal. Eu creo que vai sair mal, pero este ano non. Vale. Eu descendo este ano xa. Sinto moito porque adoro o Arenteiro. Teño moi bons recordos ali no Espiñedo, xente maravillosa no Carballiño, é verdade. Día que vi. Histórico, tío. Podedes ir ver os vídeos da Copa do Rei no Espiñedo. Quedan longe eso xa, Que diazas. Pois eu tamén descendo ao Arenteiro, é o meu segundo equipo galego descendido. Joder. Duro mou, correctivo pos galegos. Como chegamos esta xeira, están na terceira temblando, Bueno, a ver, Cada- ascendín a un tamén, Ollo, Claro. Pero sí, creo que... Unha de cal e outra de area. Unha de cal e dúas de area. Creo que o Arenteiro non vai conseguir a permanencia e creo que é a antesala dun declive moi grande deste clube. É que esa tamén é a cousa. Si houvese un descenso, como queda o sei. club? O sea, Sinto eu creo que non queda xa. Joder, Pero eu can- creo que este ano que se van salvar. E cando O ano te xente da casa que sí queda ao nivel, pero aínda así por según que intereses os botas e non se quedan, e é como que ese sentimento de pertenza incluso a xente da vila. Non sei, a min, bueno, E aparte son o un tema que romántico, se o club leva xente de fora, se hai un descenso as cousas van mal, a xente de fora non vai quedar no club. exactamente. Se hai xente da casa, pois mellor sí. Un clásico do fútbol, non? Hai que ver. Pois se quedan as prediccións, non? Que non queda ninguén na primeira ref. Sí, Ourense. Ourense CF. Xa me pasou isto unha vez, Que decides de Polo que Ourense Club de Fútbol? Outro... Eu vou dicir que vai ser o que as pase canutas para salvarse. Pero que se vai manter. Tá ben. Vamos manter a todos. Vamos ser positivos hoxe. Eu creo que vai estar a cousa entre Pontevedra e Ourense Club de Fútbol, a verdad, para salvarse. E a Cuarenteiro un pouquinho máis Holgado. máis sí, contra todo pronóstico. Pero sí, creo que sí. E creo que se vai salvar Ourense Club de Fútbol ao final da liga. Vai ser unha temporada, non como a do ano pasado, porque foi espectacular, pero sí seguindo un pouco esa tónica de empezar mal e facer moitos puntos despois. Espectacular porque, joder, sí que empezaron moi mal o ano pasado e mira ti. Eu vou nos manter tamén na categoría, gustaronme as fichaxes que fixeron, xogadores interesantes de segunda ref que coñecemos como Omar, que ti quedaches flipando con Omar un día que o viches correndo polas Eiroas. Sí, tío. A verdade é que vai animal. A min, eu confío no proxecto do Ourense CF, ao final parecía como que tardaron moito en fichar e facer o equipo, pero ao final Vou por ti, Que sí que tardaron, ficharon ben ao final. O rato. Sí, un ratón. Eu creo que se manteñen. Permanencia. Vale. Pois eu, o Ourense Clube de Fútbol, Estamos todos mirando así xa que vai o terceiro, eu, unha de cal, tres de area. Creo que non vai conseguir a permanencia. A funeraria Mourazos está... funcionando. A temporada que ven teremos unha segunda refa paixoante de equipos galegos.
será Oh, como, no. como a anterior terceira, pero sí, pero que non lles vai dar. Creo que o inicio é moi malo e faltame. Rock and roll, non? Outra vez. No, ves, neste caso no. Creo que Hai demasiado. Aquí sobra rock and roll. creo que aquí neste caso falo un pouco de, bueno, de nivel individual, dame a sensación. Oye, quero preguntaros por a min, o dianteiro centro, Sí. xa coñecido no fútbol galego. Sí. Auténtico becerro. Quero preguntarvos cantos goles marcará e cantas expulsións lle mandarán. Eu creo que pode andar nun ratio de 1-1. Un gol, unha expulsión. No, Por cada gol, unha expulsión. Exactamente. Eu digo ratio... No, a ver, ratio no. No, a ver, as cousas como son. Dous, Un dianteiro, dos goles e unha expulsión. un dianteiro, ti eres defensa central, toca a min e dis, Toco os É huevos. complicado, hoxe vou ver, Meu, non sei se Hoxe viches vou ter un día moi... outro día contra o Pontevedra, tipo, chocando contra Emil, chocando contra o central, reventando todo o Cristo, codo fuera. Como debe ser. Sí, está guai, A min é o tipo de dianteiro que me mola. Nada, pois... Tú sempre fui... Claro. No, cal vai ser o tipo de 8 dianteiro goles. que che mola? É un xogador, é un O xogador. Sí, sí chavista. que. 8 goles, 2 expulsións. Aí queda eso. E con isto terminamos as predicións de Primeira Ref. Ata aquí o vídeo, non? Pois ata aquí o vídeo, grazas por velo. Espero que deixedes as vosas predicións. Queres decir algo aos furiños? Saludos e grazas por apoiarnos e ala Celta. Ti, Eros, queres decir algo? Nada, que sigades confiando en nós, que nos sigades en todas as redes sociales e que un día máis a nosa funeraria de prediccións está cada vez máis activa. Mourazos, pechas o vídeo. Espero que me equivoque. Chao, chao, chao.